Bueno, pues vamos al cuarto relatoiro. Vamos a tener el placer de escuchar a Begoña González Aguiar. Una charla que no necesita más comentario porque con este título, Estudio Espacial y Tecnológico de los grabados rupestres localizados en el sur de la provincia de Burgos, creo que se expresa perfectamente lo que quieres contarnos. Me parece que vas a insistir en los aspectos espaciales, de estudio espacial y de la tecnología también para llevar a cabo, para realizar los grabados. Bueno, pues, moitas gracias. todo tuyo. Bueno, en primeiro lugar, agradecer ao Centro Arqueolóxico do Barbanza por convidarme a dar esta ponencia e a Víctor por todas as xestións que estivo facendo ao longo destes meses. Como ben dicían, o meu traballo centrouse nunha zona concreta que é o sur da provincia de Lugo, zona na que resido, e encantada que estou de facelo diariamente, en dous apartados concretos. Un sería o estudio espacial e outro estudio tecnolóxico. Que significa isto? Pois que nesta ponencia non se vai falar en ningún momento do significado dos grabados rupestres, posto que, aínda que me coste dicilo, creo que será moi complicado que algún día cheguemos a afirmar realmente cal era o significado concreto destos códigos que perduraron ata os nosos días. Como comentei, estamos ante unha zona concreta. Este estudio partiu dun traballo de fin de máster que se iniciou no 2012, 2013, e que se concentraba na zona máis meridional da provincia lucense, en concreto nos concellos de Sober, Pantón, Carballedo, Quiroga, tiraba cara as terras de Lemos, principalmente. Con posterioridade veremos como este entorno vai se ir ampliando un poquinho máis ao norte, collendo tamén outras zonas, como van ser Taboada, xa a Ulloa, con concellos como Monterroso ou Antas de Ulla, onde realmente sí que temos unha alta concentración de grabados rupestres. Podemos dicir que na zona na que me movo, as dúas áreas de maior concentración de grabados rupestres se concentran nos concellos de Sober, que supoño que lle sonarán a maioría, e tamén en Antas de Ulla. Antes de iniciar o noso percorrido, quero facer fincapé nunha zona moi concreta da nosa Galicia, que é a dorsal meridiana galega. E por que quero facer fincapé? Porque realmente marca dous territorios diferentes, tanto na prehistoria como na actualidade. Separa o que podemos considerar provincias interiores de Galicia do que serían as provincias do litoral. Lugo, evidentemente, ten costa, pero considerámola polas características que posúe moi semellante á provincia ourensana. E vemos que esa dorsal vai a marcar dúas zonas moi características durante a Idade do Bronce e verémolo reflexado nos petróglifos. Veremos a súa iconografía, vemos que as imaxes que nos podemos observar nos petróglifos que se atopan na provincia da Coruña, na provincia de Pontevedra, posúen os famosos motivos naturalistas, esas representacións tanto de armas, de zoomorfos, de antropomorfos, que tamén se dan ao norte de Portugal, evidentemente, porque esa fronteira que temos nos agora realmente non existía. Ocorre o contrario cando nos adentramos nas dúas provincias interiores, Ourense e Lugo, que ata data, ata que novos estudos non nos aporten outras teorías, non contamos aínda con ese tipo de motivos. Só temos motivos abstractos, é dicir, temos coviñas, temos combinacións circulares, temos espirais, pero non chegaron a nós eses motivos naturalistas. E a barreira é a dorsal meridiana galega, porque temos zonas do interior de Pontevedra na que se atoparon armas, evidentemente, pero non lograron penetrar ou se fixeron, nós aínda non as descubrimos. E isto, é importante recalcar.
En canto ao territorio co que comezamos, foi a zona máis meridional. Podedes ver aí o canón do río Sil, é unha imaxe tomada dende a provincia de Ourense. Estamos xusto en fronte de Sober, non? Tomando esta fotografía, e podemos ver o sinuoso que son estes canóns tan coñecidos na nosa zona. E podedes ver tamén no mapa que hai o seu carón a alta concentración de gravados preto deste afluente. De feito, podemos ver como tanto o río Miño como o río Sil ou o río Cabe, neste caso, marcan a presencia de gravados rupestres. A zona na que atopamos maior concentración deles é xusto a inmediata a pendente pronunciada que chegaría ata o río. Estamos xusto na zona máis elevada, por así dicilo, deste territorio, e despois xa cae cara ao río Miño. Nesa zona elevada é onde se atopan, entre outros xacementos, os motivos con gravados rupestres. Continuamos cara unha visión un pouquiño máis de preto deste río. Podemos ver tamén a toponimia, non? Que falamos da importancia da toponimia, que se perden moitos dos nomes, pois no caso dos petróglifos siguen axudando a recuperar tamén este patrimonio, porque a nomenclatura que soen ter os gravados soe ser a nomenclatura do lugar concreto da finca, en moitos casos onde se atopan estas manifestacións. E podemos ver a zona de Sober, que a que aparece é esa presencia na zona inmediata a esa caída a cara ao río Sil, e despois nunha zona interior onde se atopan principalmente os petróglifos da parroquia de Proendos. Aquí xa veríamos unha visión do que sería o río Miño, xa menos sinuoso a esta altura que o canón do Sil, e podemos ver unha mestura de concentracións de gravados rupestres, como podedes ver os de Vilar de Ortelle, e tamén podedes ver castros nesas proximidades, porque tamén atopamos, xunto coa presencia de gravados rupestres, a presencia tamén de castros nesa zona, como digo, inmediata á caída cara ao río Sil. Unha zona, evidentemente, con grandes panorámicas, cun control do territorio destacado, porque, de feito, están interconectados moitos dos paneis con gravados rupestres, pero tamén dos castros que hai na zona. Evidentemente, se nos colocamos nestes pequenos outeiros, conseguimos ver o castro ou o petróglifo veciño. Aquí xa afastámonos do río, saltamos cara ao norte, saltamos cara a Serra do Farelo. E que o que nos atopamos aí? Atopámonos tamén outra asociación entre numerosos paneis con gravados e tamén a presencia de mámoas. Hai estudos, falaremos despois polo miúdo deles, que falan da asociación entre a presencia destes túmulos funerarios e despois a presencia de petróglifos. Neste caso, atopámonos, como dixen, na Serra do Farelo, onde temos unha gran concentración de gravados rupestres, ademais dunha calidade excepcional, e moi pretiño deles unha alta concentración tamén de mámoas. Os gravados e a auga. Evidentemente, insistí moito na presencia deses ríos, tanto do Miño, do Sil, tamén do Cabe, para situar os nosos gravados. E aquí podemos ver unha imaxe onde aparecen destacados con puntos laranxas a zona onde aparece cada un destos soportes. Vedes que hai ríos moi pretiño deles, se non son ríos, son regatos, e se non son zonas húmidas e áreas de estancamento. De feito, hai moitas zonas nas que temos concentración de gravados, as cales nos é difícil acceder a elas en época de choivas porque están totalmente anegadas. Con isto estamos dicindo que hai un patrón importante cando estamos a falar de gravados rupestres, e ese patrón é a auga. E se xa falamos do que é o propio panel, sabemos que é habitual que no panel, polo suco que posúe, adoite a conter tamén este líquido, tanto na coviña como nas combinacións circulares, por exemplo. En canto ás características xerais, comentaros un pouco como son os gravados e os soportes con gravados que temos na nosa zona, para que vexades que as dificultades as cales tamén nos
coas cales nos atopamos, como poden ser a búsqueda de patróns espaciais. Estamos aquí comparando un pouco que tipos de sitios temos. Dos 32 sitios analizados con gravado rupestres, vemos que temos un pouco de todo. Temos cima de monte, temos ladeira, temos chaira, e a veiga, pois, que casi é anecdótica. E vedes as distintas alturas ás que se atopan. Hai variedade. E que significa con esta variedade? Pois que non temos un patrón espacial concreto que nos diga que, por exemplo, a 300 metros de altura, nunha ladeira a X distancia dun regato, nos vamos a topar cun gravado. E isto fai que nos sexa máis difícil atopalos e que realmente, se o tiñamos bastante claro coa presencia da auga, isto sí que nos dificulta a hora de poder atopar un patrón de cara a esa altura e a esa ubicación concreta. De feito, recalco dos recursos hídricos porque vemos que case o 80% das rochas sí que están afectadas directamente pola presencia do líquido, da auga. En canto a paisaxe, cando falamos de paisaxe, evidentemente xa estamos falando dun enfoque completamente antropolóxico, estamos falando da pegada do home no espazo. Sabemos que a primeira presenza de estas manifestacións vanse dar cos túmulos, e cando o home empeza a modificar a contorna, empeza de alguna maneira a deixar pegada da súa presencia, e evidentemente na Idade de Bronce tamén o fará coa talla deses gravados nas rochas. Polo tanto, estamos ante códigos que nos están marcando fitos espaciais que temos que ter en conta. Falábamos das asociacións. Hai estudios que nos sinalan as asociacións que hai bastante obvias, nalgúns casos, coa presenza de túmulos funerarios e de petróglifos. De feito, estudios feitos por Ramón Fábregas, por Rodríguez Rellán, que dan como bastantes claves acerca desa asociación. Nos, en Lugo, tamén atopamos esas vinculacións. De feito, temos na parte superior da presentación unha zona de Antas de Ulla, neste caso chamase Monte Queimado, temos os túmulos de Monte Queimado e os petróglifos de Monte Queimado. Temos un panel por túmulo, para que vexamos esa asociación que hai, túmulo-panel, túmulo-panel. Se miramos a seguinte fotografía, baixamos ao sur, estábamos en concreto na zona de Pantón, estamos en Acedre, e podemos ver como neste caso temos un túmulo que se atopa na parte máis elevada da zona e baixando a ladeira, rodeando 7 panéis con gravados rupestres. Neste caso, tivemos un pequeno problema cando nos achegamos a visitar este xacemento, posto que unha pista forestal rachou parte desta mámoa e atópase seccionada, como podedes ver, evidentemente, nesa imaxe. Entón, vemos que sí que atopamos esa asociación en algunhas zonas da nosa provincia. E aquí xa temos un caso un poquinho máis complexo. Os investigadores non se poñen de acordo en que este elemento que aparece na diapositiva, para algúns é un dolmen, unha cámara funeraria, para outros é algo arriscado, pode ser igual un capricho da natureza, e para outros un simple abrigo. Por que trouxen a colación a esta charla? Porque na parte superior deste suposto dolmen temos 4 combinacións circulares. Estamos en Leira Rapada, estamos en Vilatán, no Sabiñao. É curioso, posto que, evidentemente, as cámaras funerarias posuían decoración interior. En este caso, atopamos gravados que son clarísimamente datados na Idade do Bronce, polo tipo de motivo que é, estamos ante combinacións circulares, e están ubicadas na parte superior desta rocha. Pode ser que, co paso do tempo, se chegara a ser un túmulo funerario, quixesen manifestar esta outra manifestación, valga a redundancia, sobre a pedra que xa igual non cumpriría a función anterior, ou simplemente se chegase a ser un capricho da natureza,
visen nesta pedra un lugar idóneo para gravar estas combinacións circulares. Hai que mencionar que estamos ante o lugar de Leira Rapada, que xusto estas tres rochas que vedes aquí atópanse nunha pendente moi pronunciada. É complicado acceder a este lugar e que xusto por riba del atópase o castro de Leira Rapada. Mais asociacións tamén feitas por Fábregas e Rellán, teríamos aquí as vías de tránsito. Neste caso, un traballo que se fixo na Serra do Farelo foi marcando a posible vía de tránsito que habería na zona da Serra do Farelo. Para escoller estas vías, adoítase a sinalar a zona máis asequible para unha persoa, para un animal, entre dous puntos, non? A zona máis doada para poder ser percorrida a pé. Neste caso, podedes ver como coincide unha das vías e a outra tamén cos puntiños que vedes aí que son soportes con grabados rupestres. Vedes que hai unha asociación de novo clara entre a presencia dos grabados e pegadiña a esta vía de tránsito. E, finalmente, os castros. Sinalaba ao principio da intervención esa presencia de petróglifos xusto na zona máis alta destes ríos, tanto do Miño como no Sil, donde tamén adoitamos a observar castros. Isto que significa? Non falamos dunha coetaneidade, sino que falamos de lugares importantes usados por distintas comunidades ao longo do tempo e principalmente marcados por esa importancia espacial que poseirían posiblemente, evidentemente, pola boa visibilidade que se tería dende estes lugares. Aquí xa saltamos do que sería o sitio, o lugar arqueolóxico onde atopamos os distintos soportes, o que é o soporte en sí, a pedra que vai conter os grabados rupestres. E temos distintos tipos de materiais, evidentemente, que compoñen a nosa litoloxía. Nos, en Lugo, debido á nosa variedade, temos un poquinho de todo. Temos granitos alcalinos, calcoalcalinos, temos lousas, temos xistos, e iso fai que os nosos petróglifos tamén sexan relativamente variados. Tamén hai que manifestar que as zonas nas que hai maior concentración de grabados son os concellos de Sober e de Antas de Ulla, e é evidente que se esas zonas están principalmente repletas de granitos, os grabados rupestres que atoparemos ali serán graníticos, non? Eso é obvio. Por iso temos un 80% das rochas con grabados que son deste material. Pero, aínda así, tamén temos rochas de xisto, neis e incluso unha de ollo de sapo, que non sei se coñecedes moi ben este tipo de pedra, pero é unha pedra feísima, moi irregular, que complica un pouco a execución dos motivos e, aínda así, foi escollida para ser traballada. O que vou insistir ao longo desta ponencia é a importancia do lugar onde se atopan os grabados e non tanto da pedra na que se atopan. Máis detalles dos soportes, podemos ver aquí unha serie de imaxes que nos falan de grabados en Antas de Ulla e en Carballedo e tamén dos tipos de pedras que podemos atopar. Está claro que estas pedras, unha vez que son marcadas por estas sociedades, convírtense en fitos espaciais que están marcando un lugar determinado xa na paisaxe. E que, evidentemente, a morfoloxía de cada un destes paneis está claramente determinada polo tipo de rocha que é. Está claro que os granitos teñen unha forma determinada, os xistos teñen outra, e iso vai condicionar o lenzo no cal se vai a traballar. O que sí observamos ao longo do noso estudio é que de todas as pedras que nos analizamos, ningunha mostraba un tratamento da superficie. Que significa isto? Que ningunha mostraba signos de ser traballada para facer un panel máis idóneo para poder gravar, sino que os distintos artífices íbanse adaptando un pouco ao tipo de pedra que iban atopando. E o que si atopamos son rochas que poden ser directamente elas un panel, é dicir, que están completamente cubertas de grabados rupestres, e outras que só escollen unha sección desta rocha e que o panel se concentraría nun lugar determinado, deixando todo o resto do soporte completamente libre. Quizáis tamén para igual engadir nun futuro novas figuras ou non. Soportes analizados, vedes aí o número, serían
98 petróglifos en 32 sitios. Vale? Imos sempre do sitio, o soporte, e despois pasaremos xa o que serían os motivos en concreto. En canto á altura dos soportes, atopamos un pouco de todo. Temos gravados a ras de chan, un 34%, témonos que non alcanzan o metro, un 45%, e despois, finalmente, petróglifos que son máis altos dun metro, o 21%. Para que vexades que seguimos con esa variedade. En canto á irregularidade dos soportes, cando analizamos unha pedra, mirábamos se había accidentes na rocha, se había diáclases, se había protuberancias, e descubrimos que se as había, non eran un problema para crear gravados nesa rocha. Por que? Porque os seus executores adaptábanse perfectamente a esa diáclase, a esa protuberancia, e convertíana, incluso nalgúns casos, na propia figura do soporte. Así que, como podedes comprobar, sigue sendo fundamental ese espacio, da igual que a rocha non sexa a máis bonita, a máis idónea, porque o importante é que este aí situada. E, finalmente, a forma que teñen os soportes. Vedes que a forma convexa é a que máis se repite, porque, ademais, é a forma que máis adoitamos a observar nos granitos da nosa zona, e, evidentemente, se, sobre todo, temos granitos, sobre todo teremos esa forma convexa. Pero incluso tivemos dous soportes irregulares, pero moi irregulares, que era tan complicado gravar neles que vías que tiñan dúas coviñas aquí, unha coviña aquí, e seguía toda esa curvatura, e aínda así quixeron marcalas. Aínda que non era doado, eles insistiron en crear un fito con ese soporte grabado. E despois, temos painéis horizontais, inclinados e moi poquiños verticais. En canto a este concepto de visibilidade e perceptibilidade, que me parece ademais moi interesante, hai tamén artigos, está aquí o doutor Fábregas, sobre este concepto. Nos podemos analizar, evidentemente, a visibilidade do petróglifo, e cando falamos de visibilidade é realmente que nos estamos no lugar onde está situada esa pedra e que é o que observamos dende ese lugar. É dicir, temos un dominio visual da contorna, non o temos, estamos en zonas deprimidas que non nos permiten ver a grandes rasgos, é dicir, que realmente eso sí que é interesante. E despois tamén esa conexión que se daba tamén na Idade do Ferro entre os castros, esa conexión visual con outros lugares, con gravados rupestres ou con outras manifestacións da natureza que tamén hai que considerar. E despois, por outro lado, estaría a perceptibilidade. Eso significa se somos nós capaces de percibir a pedra, é dicir, que sería o oposto, non? Isto é, nós camiñamos cara a pedra e se somos capaces de percibila a determinada distancia. Que atopamos, e principalmente, ademais, na zona da Ulloa? Atopamos pedras que estaban situadas a ras de chan, é dicir, que tiñan unha perceptibilidade mínima, porque era moi complicado de poder velas, pero estaban ao carón de outeiros ou de pedras que chamaban a atención do espectador. Atopábanse o carón delas, entón ti fixabas a túa atención sobre eses grandes penedos e unha vez que chegabas a eles atopabas esas grandes laxas completamente gravadas, non? E de alguma maneira o que o soporte en sí non era perceptible, pero ubicábase estratéxicamente ao carón dun penedo que sí que era moi perceptible a longas distancias. Ferramentas. Falábamos da análise espacial e agora falamos da análise tecnolóxica, non? De como se fixeron os gravados rupestres. Para saber un pouquiño como se fixeron, tivemos que afondar nas ferramentas que empregaron para tallar estos gravados. Recurrimos, evidentemente, ás excavacións, que son moi poucas en Galicia. Estas excavacións manifestaron a presencia de cuarzos, de cuarcitas e de granitos nas inmediacións. E algunhas das formas que podes ver, algunhas das pedras, son as que vedes a continuación. De feito, nos consultamos a pedra que aparece aí de Cotobade, está custodiada no Museo de Pontevedra, foi Antonio de la Peña que nos facilitou o seu acceso e a fotografiala. E realmente esta pedra mostra grandes rastros de abrasión, dunha abrasión moi forte.
quixemos saber se as pedras eran fáciles de atopar na contorna dos gravados. Ao longo das nosas visitas a campos sí que nos resultou bastante doado, porque despois de comparalas cos gravados, coas ferramentas que atopábamos nas inmediacións a estos paneis, sí que víamos de camiño a eles pois, que había cuarzos, que había incluso cantos rodados porque estaban non moi lexos de ríos e quixemos pensar en que realmente a ferramenta non era algo tan difícil de conseguir no seu contexto. Despois, unha vez que so tiña, podía ser retocada ou non para poder tallar ao gusto, evidentemente, do autor. E un achado que sí que foi moi interesante foi este canto rodado que vedes aquí, que se atopou a 1 metro dunha rocha con 19 coviñas, a unha distancia duns 300 metros do curso dun río. Coincide, ademais, este canto rodado, vedes en dúas das súas caras, ademais, o diámetro da coviña analizada. Isto está claro que nos está a indicar que posiblemente se utilizase este canto rodado para seguir desarrollando estas coviñas. Posiblemente se empregaría unha técnica de percusión, é dicir, golpeando a pedra e despois con esta pedriña se faría unha rotación para dar pois, ese acabado tan suave, tan característico dos gravados rupestres. Tamén quixemos facer experimentos, fixemos experimentación con Alexandre Paz, que de feito atópase aquí tamén con nós, para saber un pouco, pois, se máis ou menos tiñamos idea de que ferramentas eran empregadas para realizar gravados, pois canto tempo tardábamos en realizar un grabado, que técnicas poderíamos reproducir e realmente as técnicas son bastante limitadas debido á dureza dos nosos soportes. Se principalmente son os granitos, a rocha granítica evidentemente non é unha caliza, é difícil de traballar e polo tanto as técnicas van a ser moi contadas. Como digo, percusión directa e indirecta e despois abrasión. A incisión solo serviría para facer un pequeno boceto sobre a rocha para despois guiar, pero non fanselle cóxigas, basicamente un granito coa técnica de incisión, cando estamos falando, evidentemente, de ferramentas pétreas. Algo que sí que foi de grande interese, despois de facer estes experimentos, creamos un catálogo de ferramentas que nos serviría para poder ter unha idea de como serían esas ferramentas coas cales se fixeron os gravados. Os que mellor resultado nos deron, teño que dicir que foron os cuarzos, xa que pola súa forma eran os máis apropiados para traballar o granito sen necesidade ni sequera de ser traballada a propia ferramenta, é dicir, que pola súa forma xa podían ser sustraídos da natureza e casi nos podíamos poñer a gravar sen ningún tipo de problema. E con este catálogo tamén se quixeron facer uns negativos para que se vira un pouco os sucos que posuían este tipo de rochas, porque esos sucos van a ser os sucos que se verán despois no soporte rupestre. De aí que nos darán un pouco a idea de con que ferramenta se podería traballar un grabado ou outro. Figuras. Falábamos do número de figuras, como digo, partíamos do xeral, que era o sitio, do soporte, e agora realmente de cantas figuras temos na zona estudiada. Foron un total de 2.500 figuras, analizadas unha a unha. Aquí hai algo na táboa, tanto como no gráfico, que non concorda. Eu, cando empecé esta ponencia, estaba sinalizando esa dorsal meridiana galega e falaba de que na zona interior solo posuíamos motivos de temática abstracta, mentres que aquí, tanto na táboa como no gráfico, vense que hai presencia de alfabetiformes, de antropomorfos, de zoomorfos, e estes motivos teñen a súa explicación porque foron feitos moito tempo despois que os gravados prehistóricos. Estes gravados atopámolos na zona de Antas de Ulla e son gravados que datan do século XX. Foron feitos, de feito, coa técnica da incisión, pero neste caso utilizando ferramentas metálicas.
e son case como pequenos arañazos. Está tan erosionada a rocha, porque apenas se penetrou nela, que realmente hoxe en día pasan desapercibidos a luz do día. A mellor maneira de poder velos é utilizando, como ben sabedes, pois un foco e facendo unha visita nocturna a estes gravados. Pero, bueno, resumidas contas, e sobre todo centrándome máis nos gravados prehistóricos, temos un total de 163 combinacións circulares, algunhas delas moi complexas, moi interesantes para ser estudiadas, e evidentemente quen se leva aquí a palma, como sempre, son as coviñas. Hai unhas 1.429 coviñas, que son moitas, houbo que contalas todas, medilas, e realmente deron moito traballo, pero, bueno, son tan importantes como o resto dos gravados, a pesar de que a súa cronoloxía é moito máis difícil de adscribir a unha época que a outra. E tamén manifestar a presencia de espirais, que temos 5, e do trevo, que tamén temos 5 trebos. Son figuras que xa non son tan comuns, chamamos de trevo, porque realmente parece ese trevo de 3 follas tan característico dos nosos prados. Temos trebos en Campo Lameiro, non, creo que en Cotobade, pero neste caso son trebos de 4 follas, e o noso é de 3. E aquí, evidentemente, quería chegar á imaxe, que é quizás o que máis chama a atención do gravado, que realmente, en moitas ocasións, parece que coa imaxe xa se estudia todo, non? Se nós temos o penedo, podemos medilo, podemos ver como é o seu suco, cal é o tipo de pedra, onde está ubicada, pero realmente sí que me gustaría mencionar que necesitamos, e sobre todo nun lugar tan complicado como Leira Rapada, necesitamos excavacións arqueolóxicas na contorna a estos gravados rupestres. Por qué? Porque queda moita información que nos descoñecemos e que nos falaría, evidentemente, do traballo que se fai e do ritual que tamén se levaría a cabo en torno a estas pedras. Temos que pensar que se nós fósemos os autores destes gravados, iríamos ao lugar, estaríamos unhas cantas horas neste sitio e posiblemente nos acompañaríamos de máis ferramentas das que igual utilizamos, levaríamos comida, levaríamos algunha igual cerámica, igual algún avalorio, levaríamos algo que igual quedaría pegada deso que nos facemos desa actividade nese contexto arqueolóxico e que realmente na actualidade está completamente cuberto polo sedimento. E coa excusa de que, temos un gravado que podemos observar, pero, xa digo, moita información queda completamente agochada. No caso de Leira Rapada, se quizáis pudiésemos excavar este lugar tan enigmático, puidésemos descubrir realmente cal foi o uso deste espazo e por que posúe estos gravados rupestres. Vedes aí o tipo de combinacións que posuía, que eran combinacións circulares, neste caso, vedes que este motivo, esta combinación, está superposta á anterior, o cal tamén nos axuda no que a secuencia de produción, é dicir, que primeiro foi a que está enteira e despois é a que aparece retocada, e que nos axuda un pouco a seguir eses pasos encadenados que nos levarían un pouco a facernos unha idea de como realmente se fixo un gravado rupestre. Outra pedra tamén coñecida, Pena da Moura, que de feito este topónimo repítese por toda Galicia. Eu cando escoito falar de Penas da Moura, as mouras sempre están detrás de restos arqueolóxicos, non? Ou hai castros polo medio, ou hai petróglifos, hai mámoas. Panta da Moura tamén é un topónimo que se repite moito e realmente, sí que nos están dando moita información e aquí temos unha pena fermosísima, completamente cuberta por combinacións circulares e incluso tamén aquí atopamos unha espiral desas pouquiñas que tiñamos na provincia de Lugo, pero temos espirais. Realmente estes gravados son gravados moi complexos, son gravados que requiren un coñecemento técnico amplio por parte do seu executor, porque
aproveitan a volumetría da rocha e danlle un efecto 3D que é realmente moi interesante. A pesar de atoparse nunha rocha completamente situada a ras de chan, posúen, como podes ver na fotografía, que esta fotografía está tomada a luz do día, teñen un volume propio. Temos aquí unha gran alegría, que ademais este grabado apareceu en Chantada. En Chantada había moi poucos soportes con grabados e os únicos que había, que eran 4, eran paneis con coviñas, que sin menospreciar as coviñas, están moi ben, porque son grabados rupestres, evidentemente, pero realmente chicha non teñe moita. En este caso, facendo unhas prospeccións, atopamos con esta pedra no lugar das lamelas. Era unha pedra que posuía dúas coviñas á vista. O veciño da finca, tiña a finca chea de pedras e foi amontonando, ademais moitas eran cuarzos, foi nas amontonando en riba desta pedra, sepultándoa por completo. Estaba toda chea de terra e de cuarzos. Ao ver esas dúas coviñas, empezamos a apartar os cuarzos para unha beira e empezaron a aparecer máis coviñas e máis coviñas e máis coviñas. E finalmente apareceron unhas liñas, e emocioneime un pouco porque dixen, igual quero ver algo máis do que realmente estou vendo. O caso foi que barrimos a pedra. Cando volvimos a unha hora un pouco máis tardía, o sol xa estaba baixando, deuse esa luz idónea que ilumina os paneis con grabados e apareceron estas figuras, estas combinacións tan maravillosas. E, por fin, podemos dicir que en Chantada xa temos combinacións circulares máis complexas, por fin, e xa non as típicas coviñas ás que estábamos acostumados. E esta pedra apareceu no 2019. Isto que nos dá? Esperanza, evidentemente, que hai que seguir buscando pedras porque realmente quedan moitas e moi boas aínda por descubrir. Un caso que xa sonará a maioría, se algún estivo pola zona de Lugo, pola zona sur de Lugo, en Sober, é indispensable visitar Proendos pola gran afluencia de grabados rupestres que hai na zona. Hai dous característicos que son Pena do Xestal 1 e Pena do Xestal 2. Pena do Xestal 1 é este panel que estamos vendo aquí, que está dividido en dúas partes porque os veciños construíron ese muro delimitando unha finca, que hai unha casa, de feito este petróglifo está dentro dunha finca privada, que aí xa é outro tema, non? O de convivir cos lugares privados, con fincas privadas onde se atopan os xacementos arqueolóxicos, e vemos que unha laxa a ras de chan e que está decorada completamente con estas combinacións circulares. Ao seu carón, un poquinho máis adiante, nesta mesma finca, temos Pena do Xestal 2, que é a combinación circular máis amplia que hai en Sober, realmente no sur de Lugo. Ten 8 anéis. Vedes que neste caso non é unha laxa ras de chan, sino que a rocha ten esa forma convexa, que dicíamos que adoita na tela moitos granitos. E tamén podemos ver como os seus artífices aproveitaron a volumetría da rocha para darlle tamén volume ao panel. E, de feito, tamén se serven de coviñas para crear un dos anéis que rodea a esta figura. Xa vos digo, esta figura sí que é mellor observala de noite, posto que de día non destaca tanto, porque, a verdade é que entre o líquen e o musgo é complicada de ver, o mellor visión nocturna con un foco é a mellor maneira para poder ver estos paneis. E isto tamén foi unha sorpresa tremenda. A verdade, non contábamos que Sober nos dese aínda máis sorpresas, e sí que o volveu a facer fai moi poucos anos, por desgracia, a raíz dun incendio que houbo na zona da Paxota.
Un veciño dali da zona pudo acceder por un camiño que xa estaba completamente desuso, estaba todo pechado pola maleza, e pudo acceder a este sitio, a Paxota, onde se atopou con un penedo no que tamén empezou a haber marcas e pouco a pouco foi limpando ata observar o penedo completo. E realmente podemos ver un horror vacui neste petróglifo da Paxota, porque non quedou ningún só rincón por tallar. Aquí a calidade técnica lembranos moito a que atopamos na zona de Antas de Ulla. En Antas de Ulla atopábamos pedras que realmente eran palabras maiores. Era algo increíble ver como manexaban, como xogaron coa pedra para crear esas figuras e, como digo, cun volume que hai que saber moi ben o que se fai. En a Paxota atopamos o mesmo. Atopamos zonas nas que tamén atopamos un volume que nos lembra a Antas de Ulla. Pero despois temos esta outra zona de aquí, que é un grabado, a verdade, de gran complexidade, e que destaca principalmente, esta sería a parte xa máis ampliada, nesta zona que vemos aquí en escuro, hai unha vaguada da rocha, a rocha baixa, e realmente para que entallou esta pedra non foi un hándicap, non lle molestou para nada que esa pedra fose así, senón que seguiron facendo os semicírculos separadiños, perfectamente deixando a distancia necesaria para que a pedra fose, para que o motivo fose regular. Nesa vaguada seguiron facendo ese suco e seguiron continuando, que de feito, se nós nos colocamos ali xusto en riba, como se fósemos a tomar unha fotografía completamente cenital, non apreciaríamos para nada que hai esa vaguada, porque está tan ben feito que as liñas continúan sin notarse para nada esa malformación, por chamala así, da rocha. E de novo, estamos ante unha calidade técnica moi importante e que tamén temos que ter en conta. Como conclusións, para pechar esta charla, algo que recalquei ao longo da ponencia é a importancia do lugar no que se atopan os paneis e a clave. Xa digo, dá igual se a rocha é a mellor rocha que hai para tallar ou non, de que material sexa esta rocha, senón que o imprescindible é que este no lugar correcto, coas características espaciais que se precisa para que se considere un fito na paisaxe. Que a dorsal meridiana, por desgracia para nós, sigue sendo un conxunto de serras que delimitan dous espacios, porque nós buscamos gravados, pero seguimos sin atopar gravados naturalistas na nosa terra. Seguimos sin atopar motivos que non sexan abstractos, a non ser que demos un salto evidentemente nos poñamos neses motivos xa contemporáneos que vos mencionaba anteriormente. Despois, que as ferramentas, ao noso parecer, eran fáciles, moi fáciles de atopar. De feito, incluso algunhas fendas dos granitos, sabedes que adoitamos atopar cuarzos e que incluso podíamos extraer deses cuarzos para poder tallar un grabado, é dicir, que non é complexo atopar este tipo de ferramentas e que as técnicas, debido ao tipo de soporte galego que nos enfrentamos, pois evidentemente iban a ser moi poucas e a variedade estaría na tipoloxía, no tipo de motivo a facer, pero non nos daría moito máis xogo co tipo de técnica a empregar. Con todo, aquí acabei a miña intervención e moitas gracias pola atención. Muy bien.